O motivo desta comparecencia, bueno, pois é contar un pouco o que, dunha maneira sintética, evidentemente, o que levamos feito pois ao longo destes 30 días de crise. Quero recordar que o xoves 12 de marzo, antes de que se decretara o estado de alarma, pois eu como representante na FEGAN de os alcaldes socialistas tivemos unha reunión neste órgano no que abordamos a situación e a problemática que se nos plantexaba ás corporacións locais diante do problema da epidemia de coronavirus que tiñamos diante. Ese mesmo día, pois xa a Xunta marcou unha serie de medidas preventivas en materia de saúde pública que foron implementadas de xeito inmediato polo concelleiro de persoal neste concello. O venres tivemos a primeira reunión do Comité Municipal de Seguimento da pandemia, fundamentalmente para constituílo, e xa o sábado reunímonos esa mañá e quedou constituído por eu como alcalde, presidido polo alcalde, na que están a totalidade dos concelleiros, policía local, secretario, interventor e os responsables de Protección Civil e outros servicios municipais que considerábamos esenciais para poder abordar esta crisis. Ese mesmo sábado, bueno, pois tomamos a decisión dentro do Concello de suspender as actividades públicas de carácter municipal, social, cultural ou deportivo, e o peche das dependencias municipais que non foran esenciais ou ben que puderan facer o seu traballo dende a casa mediante a modalidade de teletraballo. E comunicóuselle todo isto á veciñanza e o luns xa, pois, foi cando se decretou ou entrou en vigor o que é o estado de alarma. Ese mesmo luns tivemos unha reunión do Comité de Seguimento no que se crearon 3 subcomités específicos. Un de atención ao cidadán, que asumiu as competencias de funcionamento do servicio de asistencia no fogar, das familias máis vulnerables e o seguimento das persoas maiores que tiveran algún tipo de necesidade. Tiveronse reunións con supermercados, con farmacias e con outros comercios que podían abrir ou que se consideraban esenciais para tratar de coordinar esas actividades. O outro comité pois foi o de servicios públicos, que tomou os seguintes acordos: a suspender a feira do 16, a primeira das feiras, despois xa se que a prórroga do estado de alarma continúan en suspenso ata que haxa novos ditámenes da Comisión Gubernamental que vela pola concentración da poboación en espacios públicos. Puxos en marcha un plan alternativo de limpieza viaria e recollida de lixo. Por unha parte, a Diputación suspendeu o que é a recollida de enseres, colchós, todo o que vai para o punto limpo, que considerou oportuno pechala, e nós pedimos a cidadanía mediante bando que se abstivese de botar eses enseres. É verdade que algúns están aí, tuvemos que vía brigada recollelos e seguimos pedindo porque siguen suspensos ese servizo. E reformulouse todo o que é a recollida de bases e de orgánica. E o Comité de Personal e Administración Municipal puxo en marcha un protocolo destinado ao personal municipal en consoancia co que o día 12 aprobara a Xunta de Galiza e o Estado. Reforzouse os servicios informáticos, telefónicos e en xeral os telemáticos. É verdade que hai que agradecer o feito de que xa leváramos 4 anos traballando con programas informáticos e que moitas o que é a asignatura, o que son o rexistro virtual, etc., xa estuvese informatizado, e iso, facilitounos en grande medida que unha parte importante dos traballadores do Concello pudesen continuar traballando dentro da súa casa, co cal estábamos disminuindo dun xeito importante o que eran os riscos para a saúde dos nosos traballadores. Tamén se puxo en marcha medidas preventivas de atención ao público, que a implementación de señalización, mamparas, toda a serie de medidas que se
que se consideran oportunas, igual que o aprazamento e o fraccionamento do pago de impostos e medidas de apoio á actividade empresarial. O IBI pasouse a decembro e hai unha moratoria dende ata que dure o estado de alarma, que non contan plazos nin conta nada, e ao mesmo tempo, bueno, pois vaise poñer en marcha que un plan de unha primeira fase dun plan de actividade económica do que falarei despois, que prácticamente ascende, bueno, prácticamente non, ascende a 1.021.960 euros, que o Concello vai dedicar a tratar de apoiar a xente que os vai pasar mal e que os está pasando mal. A idea deste goberno municipal é que saiamos todos xuntos desta crisis, que non quede nadie tirado, e para eso, gracias a unha labor de aforro e de xestión dos anos anteriores, vamos a facer unha tirada do remanente e vamos a pôr nun primeiro momento unha partida de 1 millón de euros para atender as distintas necesidades que estamos perdendo da crisis sanitaria. Gracias ao esforzo que quero agradecer de unha maneira infinita da maioría ou da totalidade dos carballineses, pois estamos a doblegando, estamos a vencendo gracias a ese confinamento, gracias a quedarse na casa e gracias ás precaucións tomadas polos veciños, que son o elemento fundamental. Pero, bueno, a crisis económica, hai que dicilo, é unha cousa que vamos a ter que vencer entre todos. Vamos a ter que vencer entre todos, comprando no Carballiño, apoiando o comercio local, apoiando os autónomos locais, apoiando as industrias locais e, dentro do Concello, dende logo, vamos a sumarnos a esas axudas que veñen de Europa, que veñen do Estado central e creo que entre todos, pois, un pobo dinámico como é o Carballiño, con un músculo empresarial e comercial importante, podemos ir todos xuntos. A evolución despois do resto da crise, bueno, nós temos un inventario de día a día das actividades que se foron facendo, pero, bueno, creo que sería denso e prolífico. Datos de material que temos recollidos, pois da Xunta de Galiza 1.250 unidades, estou me referindo a mascarillas quirúrxicas, donacións de empresas como Josuma, un empresario chino, 350 unidades, delegación do goberno 1.000 unidades para a policía local. A semana pasada, cando empezaron a se reincorporaron de novo os autónomos ao traballo, e outras 1.000 para a Garda Civil, que foron repartidas no polígono industrial, nas estacións de autobuses e de tren, e a autónomos do Carballiño. E o Concello, pois, fixo unha compra de 5.000 unidades que neste momento, pois, estamos repartindo, mandando ás casas e repartindo polo rural. En canto ás mascarillas de tela, bueno, pois as chamadas mascarillas solidarias feitas por Mercería Moderna, repartíronse 400 unidades, que foron as que se lle entregaron. As mascarillas solidarias de Cortinas López, que donou ao Concello 100 unidades, e outra costurera anónima que donou 50, así como a donación que fixo a banca tamén de mascarillas, que outras 50 unidades foron repartidas. Total, a día de hoxe, pois, de mascarillas de tela 600 unidades e mascarillas quirúrxicas 6.850 unidades. Onte entrou unha medida importante que penso que debería haber entrado fai tempo, como é o marcar un precio máximo, que son as mascarillas, de 0,96, incluído o IVA, que creo que é importante e xa fai que sexa un elemento asequible para moita da poboación. Hai moita poboación que se dirixía a nós non por non comprar a mascarilla, que non lle importaba, que a pagaba, sino pola dificultade que tiña. Nós mesmos tivemos unhas dificultades moi serias ao principio desta crise. Iban chegando con contagotas e o consumo que temos aquí de mascarillas, pois é importante pola policía, por protección civil, polo grumil, polos servizos de limpeza, etc. E hai que renovarlas, pois, todos os días o material. Despois entrará en máis detalle o concelleiro de persoal para explicar ese tipo de detalles. En canto a luvas ou guantes, a Xunta de Galicia mandou nos 2.000 unidades de distintas tallas, S, M e L, e o Concello, pois, fixose con 300 unidades.
O resto do material, gel, bazas, monos, pois mandou nova Xunta de Galicia, e as máscaras de protección tamén importantes para determinadas laboras, porque reforzan non só xa o que é a protección de nariz e boca, sino tamén dos ollos, que tamén por onde pode entrar o virus. Pois agradecer a Motosserra Sucha a entrega de 18 unidades, e a unha empresa de Silleda pois entrega de hasta 35, pois outras 17 unidades aproximadamente, bueno, que en conxunto fan un total de 35. Así como, bueno, pois tamén agradecer a colaboración de Gasolina Arabia, porque aportou gel, lexía, e de moitos veciños que queren manterse no anonimato, que non queren que se sepa quen é, que dentro do primeiro día pois puxeron a carón do Concello a remar todos na mesma dirección, e os que de verdad que lle quero agradecer dentro dese anonimato pois as aportacións de tipo personal, do seu tempo e incluso dos seus recursos para a xestión desta crise. Os datos de entrega, bueno, pois neste momento mascarillas, o persoal que está traballando de modo presencial, pois cada semana aproximadamente entregamos 200 unidades. Estou a referirme á administración do Concello, que son barrendeiros, Policía Local, Brigada de Obras, Grumir, Protección Civil, etc. É dicir, todos aqueles personas que a necesitan. O SAZ, o Servicio de Asistencia no Fogar, fixemos entrega de 100 mascarillas de tela e 100 de quirúrxicas. O resto, pois, fixo a propia empresa que xestiona o servizo. Pero nese momento en que faltaban, bueno, pois considerábamos e entendemos que era necesario cubrir aos traballadores que fan o SAT tamén, porque era a maneira de cubrir a xente que estaba atendida e que sabemos que é un dos principais focos de onde está a atacar o virus, a xente maior. En canto a entrega dos veciños, pois neste momento xa se mandaron en torno a 3.000 unidades de xente de 70 anos para enriba, e este proceso pois continúa ata cubrir a franxa de 60 anos para arriba, que consideramos que son os grupos primordiales. Xa digo, insisto, hai moita xente neses grupos que se houbera a posibilidade de mercalas, as houbera mercado, porque así non lo fixeron chegar. En canto a lixía, bueno, pois estamos utilizando para fumigar os locais que están abertos e os edificios públicos, pois en torno levamos residencia de ancianos, centros de saúde, en torno a 200 litros a día de hoxe. E o líquido de fumigar cos tractores, pois unha vez a semana, sempre que o tempo permita. Esperemos que entre hoxe e mañá podamos facer a fumigación desta semana, porque parece que a tarde as tormentas van a desaparecer, pois 120 litros de cloro líquido por semana. Estánse a facer traballos pois de fumigación dos contenedores de lixo, feito pola Brigada de Parques e Xardís todos os días no rural e no centro. Prácticamente levanos cubrir o Concello o que é a semana, se non corríxeme Manolo Sotelo. Estamos fumigando os centros de saúde todos os días, o Concello, Facenda, as farmacias, as entradas dos supermercados, os bancos, é dicir, todos aqueles locales onde se pode concentrar xente. E todo isto estáse facendo co Grupo Municipal de Intervención Rápida. E tamén estamos co servicio de impresión e reparto de libros, coordinados cos equipos directivos dos colexios. Neste momento, pois, levamos feitas máis de 3.500 fotocopias que se distribuyen, e temos un servicio que paga o Concello de reparto dos libros para o que bueno, antes chamaba SXB cando estudiaba eu, primaria e secundaria, bueno, o que non é o instituto, que a Xunta pois dalle os libros, pero o Concello fai o reparto mediante a colaboración cunha empresa de distribución. Estánse fumigando as calles, tanto do centro como do exterior, o polígono de Ouceira, e o que é Arcos, Veiga, e esta semana penso que se van incorporar medios, así non lo fixeron chegar, do Ministerio de Obras Públicas, camións para completar ese fumigado e poder, bueno, pois manter na medida do posible, o máis ascética posible, o que son as nosas rúas e espazos verdes. En isto, bueno, pois temos que agradecer a Casal de Armán, sobre todo a
a Peleteiro, porque está implicado desde a primeira semana, Adegas Pazo Tizón e outros tractores anónimos que non queren que se diga o seu nome da zona do Ribeiro, que dentro do primeiro momento se puxeron a nosa disposición. Tamén estamos facendo o servicio a domicilio de produtos de farmacia e de compras no súper feito por Protección Civil sempre co demanden, así como mantendo unha colaboración estreita con a Guardia Civil, con a Cruz Roxa e con Cáritas, mandando os camións do Concello a buscar alimentos a Ourense para cubrir e entendendo que neste momento, bueno, pois o importante pois é atender as persoas. Por eso digo, no próximo pleno hai unha modificación por valor de 1.021.000 euros, no que reforzamos pois o que é emerxencia social, que pasa con 30.000 euros, o que é atención á terceira idade con 20.000, o que é axuda a domicilio con 470.000, o que é axuda aos autónomos con 250.000 euros, o que é a dinamización comercial con 55.000, a subvención á comunidade, ao centro comercial Aberzo tamén elevas a 50.000 euros e cantidade de partidas pequenas para axuda escolar, para AMPAs, para todos aqueles sectores que consideramos imprescindibles nesta crisis, poderlos reforzar. E xa digo, e fago un chamamento para que esta solidaridade que os veciños do Carballiño tuveron consigo mesmo e o conxunto da colectividade se manteña cando se levanta o confinamento, vai se levantar dun xeito moi lento, moi suave, e se manteña esa solidaridade mercando no Carballiño, apoiando o comercio local, a hostelería local, a industria local, a todos os sectores que van estar tan necesitados, e a cantidade de autónomos que, sin ser comerciantes nin hosteleiros, tamén van a sufrir o envite desta crise. Eso, bueno, pois é un pouco o balance deste mes, e agora o que toca, bueno, pois é xa traballar pensando en como salimos deste problema. Nesta remodelación que fixemos de orzamento mantemos partidas pois para a festa do pulpo, para determinadas actividades que, por desgracia, e vendo un pouco pois o que aconteceu con San Fermís e o que está acontecendo con outro tipo de eventos, seguramente teñamos que suspender e van a permitir incrementar nunha segunda fase o tipo de axudas que sexan necesarias. Unha vez que fixo o informe o alcalde a nivel xeral, pois voume eu centrar máis ou menos no tema do persoal, o funcionamento do Concello desde que se deu de alta o estado de alarma, quedamos da seguinte maneira. Debido ao estado de alarma, os cambios foron os seguintes por distintos departamentos. Onde máis se notou o cambio foi no departamento de Secretaría e Intervención, que empezamos desde o principio de todo cun 60% de forma presencial e un 40% de teletraballo. Antes, quero matizar unha cousa, do teletraballo é traballo que se fai desde a casa, é como se estuveras desde a casa, co teu horario igual, e funcionamento case ao 100%, a modo telemático, vale? E o presencial é que non hai outra opción, que ten que vir traballar sí ou sí. E entón, partindo desa base, empezamos no Departamento de Secretaría e Intervención con un 60% en modo presencial e un 40% de teletraballo. Despois, unha vez que se deu a conocer o primeiro positivo, pois xa intentamos facer unha reestructuración pasando xa prácticamente ao 90% de teletraballo e case un 10% de presencial. Vale, despois nos departamentos onde máis exixen xa a forma presencial, que ven sendo o rexistro, o padrón, medio ambiente, o medio rural, servicios públicos e servicios administrativos da Policía Local, aí xa requere pois unha forma presencial. De todos os empleados que estaban disponibles, excepto dous que xustificaron por medio do seu médico de cabeceira que eran persoas de riesgo, pois o outro prácticamente era un 15% de teletraballo e un 85% de forma presencial. Despois nos departamentos de deportes, obras, urbanismo, educación e cultura, pois empezamos cun 60% de teletraballo e despois do positivo chegamos case a un 90%. Recalco, isto sigo dicindo que o teletraballo é unha maneira de prevenir ao personal de riesgo, é unha maneira de intentar de que o personal este tranquilo, este cómodo na casa e así case garantizamos o riesgo o máis posible. Despois temos os servicios pechados de biblioteca, o conservatorio e escolas deportivas. Despois nos servicios de obras
parques e xardís, reforzámolo de maneira que fixemos grupos en turnos alternativos de traballo, o sea, un día si un día non, pois a xente vaise alternando. Todo isto, a xente a nivel salario siguen cobrando igual ao mes, aí non lle descontamos nada, pero é unha maneira de prever ao personal. Despois tamén o personal dotouselle de EPIs, certo, recoñecemos que, ou recoñezco personalmente, que ao principio non porque non quixera, é porque era por falta de material, sobre todo de mascarillas, pois non podíamos cumprir ao 100% a entrega deste material. Pero, bueno, a día de hoxe xa temos conseguido estar ao 100%, a medio de poder comprar e de administracións públicas que non foron chegando, pois xa casi garantizamos o 100% de reparto de EPIs a todo o personal presencial. Depois tamén, para seguir mellorando ao respecto ese, tamén compramos mamparas destas de metacrilato para poñer nos departamentos que teñen atención ao público. Tamén señalizamos no suelo para fazer a diferencia dos 2 metros. Tamén nos fixemos cunha máquina de ozono que é para desinfectar os coches da policía local, do Grumir e de obras. Nesta semana, a final desta semana vai chegar. Xa leva pedida casi unha semana, 2 semanas, pero pola demanda que ten este material, igual que a outras, ahora por este tema do coronavirus, pois faise retrasos un pouco, pero está a punto de chegar. Depois tamén fixámonos tamén cunha máquina de fumigar, porque debido á demanda que temos de fumigar o centro de saúde, os farmacias, supermercados, pois unha máquina, pois eu penso que vamos mellorar en eficacia, en rapidez, é moito máis cómodo para o personal que está facendo este traballo diariamente, que é concretamente o Grumir. Depois, xa a parte, vou vos informar como se procedeu unha vez que se detectou o primeiro caso de positivo no Concello. Bueno, antes de nada, recalcar que esta persona concretamente estaba traballando xa no sistema de teletraballo. Entón, desde o día 8 de abril, miércoles, bueno, vou explicar como foi o tema dos feitos para que a xente e os veciños se teñan en conta como funcionamos. O día 8 de abril, foi o último día que estuvo aquí presente, miércoles, antes de Semana Santa. E o miércoles 15 de abril, foi cando me confirmaron a min, que me dixeron que esa persona que tiña positivo. O sea, se facemos un cálculo, pasaron 7 días, entón reducindo bastante o riesgo de contagio, porque durante 7 días ele non saliu da casa e non veu ao Concello, polo menos non veu ao Concello, sei seguro que tampouco non saliu da casa. Vale, entón unha vez matizando isto, chamamos a todo o personal que ele nos informou que estuvera con el, o sea, personal vamos a matizar isto de contacto estricto. Por que digo isto de contacto estreito? Porque son as persoas que ele estuvo presente e con polo menos unha presencia de 10 minutos. Vale, é un protocolo que seguimos onde nos dicen que as persoas que estuveron con el durante máis ou menos 10 minutos de aí para arriba. Entón, contactamos con eles, explicamos a situación, e que a partir de aí, que se foran para casa, e buscamos a maneira de que se foran para casa, seguir traballando, e informarlle de que que nos informaran de calquera cousa que tuveran de subida de fiebre, dolor de cabeza, en fin, calquer síntoma sospechoso que nos fixeran chegar para que nós empezáramos a funcionar o protocolo. Un protocolo que sale empeza por ele ten que chamar ao teléfono ao 900 400 116, donde informará todo isto, que estuvo traballando que é traballador do Concello, primeiro positivo, en fin, toda a realidade dos feitos para que os médicos que o atendan por teléfono ou tamén por medio do médico de cabeceira que xa se poñan a dalo de alta e a seguir o protocolo que eles teñen para facer o test se é necesario. Vale, por certo, a día de hoxe, miércoles, non temos constancia de ningún positivo máis. É certo que hai unha persona que ten fiebre, que tuvo picos de fiebre, que ten dolor de garganta, iso non é unha cousa para publicar nin para crear unha alarma, porque iso pode derivarse cada unha simple gripe, en fin. Oficialmente, a día de hoxe, só temos un positivo no Concello. É importante recalcalo porque nas redes sociales logo se armou a situación de que temos outro positivo no Concello. A día de hoxe, non hai outro. E non vamos a andar publicando calquera empleado do Concello que teña unha subida de fiebre ou teña un dolor de cabeza, vamos a publicar eso, porque iso é crear un alarmismo donde non é necesario. Entonces, con respecto a outra cousa importante,
Os empleados están informados no seu momento, repito, de que calquera cousa que tuveran, dolor de cabeza, fiebre ou tal, automáticamente que nos chamen a min ao seu concelleiro correspondente para informar destes síntomas e a seguir o protocolo que está para iso. Esa é moi importante que o sepan os veciños. E tamén outra cousa que sepan os veciños que o Concello prácticamente está traballando un sistema de teletraballo, que é dicir que aquí a hora de personal está a un nivel moi baixo, o mínimo que se pode atender, o mínimo. E pois tamén agora para rematar, aproveito desde aquí eu personalmente, aunque todo o persoal do Concello teñen os seus riesgos, os quero destacar un pouco máis por encima a Policía Local, o Grumir e a Protección Civil, que por o traballo que están facendo pois teñen unha saúde de momento ao 100%, toquemos madeira que xen así, porque é un persoal que debido ao seu riesgo de fazer controles e reparto a domicilio, en fin, pois de momento pois que a sorte os acompañe e darlle gracias desde aquí polo traballo que están facendo. E nada, é pouco máis, é simplemente que é importante que non salgan da casa e se salen, pois, que utilicen o material, o sea, os guantes, as mascarillas e pouco máis, e non crear unha alarma, porque isto é o día a día a partir da hora, o de que teña o virus, pois é unha cousa, pois, oi, que hai que asumilo e nada máis. E moitas gracias e estaremos en contacto.